Bo día, o meu nome é Xavier Martínez Rolán, son profesor de Comunicación Audiovisual e Publicidade na Universidade de Vigo e hoxe veño a falar sobre a desinformación nas redes sociais no My Studies, así que o primeiro sería comezar por agradecer profundamente a Denis Renaud a súa confianza para poder abordar un tema francamente importante nun congreso xa sentado, xa un dos grandes referentes da comunicación latinoamericana. E ben, sen máis, pois vamos comezar a abordar esta cuestión que francamente é moi importante. Porque a desinformación nas redes sociais é un problema cada vez máis relevante na nosa sociedade actual. O auxe das redes sociais, a facilidade de acceso á información, pois con estas cousas moitas persoas convértense en vítimas da desinformación e da propagación de noticias falsas, ben sexa como víctimas últimas ou como propagadores tamén destas noticias. E este fenómeno tense tornado especialmente relevante e especialmente preocupante nos últimos anos, xa que a desinformación pois, pode chegar a ter graves consecuencias na sociedade. Non? Pode afectar a opinión pública sobre temas importantes como eleccións, como saúde pública, como seguridade nacional. Pode mesmo afectar a vida das persoas, literalmente, non? Os coñecidos casos de linchamento na India a partir dun bulo que foi circulando por WhatsApp e que xerou moito malestar e que desembocou, pois, ao final do que foi o linchamento de varias persoas, non? A cuestión é que esta desinformación ten proliferado nas redes sociais debido a varios factores. En primeiro lugar, as redes sociais permiten que calquera persoa poida publicar e compartir información sen necesidade de verificar a súa veracidade. E isto pois, dá lugar á propagación de noticias falsas, de información enganosa, que pode ser compartida rapidamente, sin control, e ademais de ser compartidas en control, pois as redes sociais utilizan algoritmos que amosan contido personalizado aos usuarios e isto significa, por un lado, que as persoas poden estar só expostas á información que confirma as súas crenzas ou opinións previas e, por outro, que as redes sociais poden magnificar a propagación deses contidos que xa poderían ser catalogados como falsos. Dende logo, hai actores malintencionados que utilizan as redes sociais para difundir a información falsa co obxectivo de influir na opinión pública ou promover os seus propios intereses, non? Eses actores poden ser individuos, poden ser grupos organizados ou mesmo poden ser gobernos, non? Consecuencias, dende logo, isto ten moitas, non? A proliferación da tecnoloxía digital ten un grande impacto na sociedade e na política. En termos sociais, cambia a forma na que as persoas interactúan entre sí. Créanse novas formas de comunicación. Permítenos as redes sociais conectarnos con amigos, con familiares de todo o mundo, crear novas comunidades en liña, fortalecer este congreso. É unha consecuencia moi positiva de todo o ecosistema de medios sociais, pero tamén ten consecuencias negativas. As redes sociais foron criticadas por fomentar o acoso en liña e a difusión de información falsa. Ademais, esta dependencia á tecnoloxía pois leva a un aumento tamén da ansiedade e da depresión de algunhas persoas, non? É coñecido o caso, por exemplo, de Meta, que sabía que Instagram causaba problemas de saúde mental entre as persoas máis novas, entre adolescentes, sobre todo entre as mulleres. En termos políticos, a proliferación de tecnoloxías digitais ten tamén un grande impacto, non? E, para loitar contra as noticias falsas, contra a desinformación, pois aquí entra en xogo a outra cara da moeda, non? O fact-checking. E por que é tan importante o fact-checking, non? Por que é tan importancia esta práctica que consiste en verificar a veracidade da información que se difunde nos medios de comunicación e nas redes sociais. Nun contexto como actual, no que todo se move con unha grande rapidez e liquidez, como diría Bauman, non? No que hai unha gran cantidade de noticias falsas, de desinformación circulando, pois o fact-checking vólvese cada vez máis necesario que nunca, non? É importante porque permitirá aos cidadáns ter acceso a información veraz e contrastada e iso permitirános, obviamente, tomar decisións máis informadas e participar dunha maneira máis democrática nas decisións do noso país.
E contribúe tamén á transparencia e á rendición de contas dos medios de comunicación e dos políticos. Obrigará a ser máis coidadosos á hora de difundir información. E é que exemplos de como o fact-checking xoga un papel fundamental na desacreditación de noticias falsas, pois temos moitos, non? Desde o mítico caso que supoño que todas as persoas que estades vendo este vídeo coñeceredes, non? Que ese bulo con respecto á vacuna que causaba o autismo, non? Que incluso chegou a ser publicado nunha revista científica e que, a pesar de ser desacreditada por numerosos científicos, por revisión sistemática da literatura e por moitos máis estudos, pois todavía sigue circulando en redes sociais e sigue sendo fundamental facer fact-checking con respecto a esta cuestión. O fact-checking tense tornado fundamental na desacreditación de noticias falsas relacionadas coas eleccións e a política. Non? Por exemplo, no ano 2016, eleccións estadounidenses, onde pues, había bulos, por exemplo, como que Hillary Clinton estaba envolta no tráfico sexual de menores ou que o Papa Francisco respaldara a Donald Trump. Non? Traballase arreo. Máis recentemente podemos pensar na guerra de Ucrania, non? E na cantidade de propaganda rusa e propaganda ucraniana que circula e donde realmente os medios de comunicación que elaboran ou fan un fact-checking pois teñen un inxente traballo. Non? Ainda que, sen dúbida, quizás o exemplo que a todos se nos ven á cabeza a hora de falar de fact-checking é todo relativo coa desinformación na pandemia biolóxica e pandemia informativa que foi a COVID-19, non? Creo que todos temos en mente aqueles informacións falsas sobre a eficacia da vacuna, dos outros tratamentos, a propia propagación do virus, a creación do virus, que se foi en laboratorio, o uso das mascarillas, que se a vacuna non se iba a poñer a vacina, non se iba a inserir o chip de 5G, non? En fin, numerosos bulos que circularon, aumentaron e se magnificaron, sobre todo por dous fenómenos que suceden nas redes sociais, como son a ecocámara e o filtro burbulla. Non? A ecocámara ou a cámara de eco refírese a esa situación na que unha persoa ou un grupo de persoas se rodean únicamente de información ou opinións que reforzan a súa perspectiva e crea unha cámara de eco na que esas ideas se repiten, se amplifican sin ser cuestionadas, non? Porque ademais o de vivir nunha disonancia cognitiva faise complexo, non? Isto ocorre moito en redes sociais. As persoas siguen e comparten o contido daquelas fontes coas que se sinten identificadas ou con eses contidos cos que realmente pois se levan ben, non? Ao mesmo tempo, isto realiméntase mediante os filtros burbulla, non? Ou como eses algoritmos que empregan plataformas en liña para personalizar a información que as demos a cada usuario, pois se basea no historial de navegación, nas interaccións anteriores, e isto que fai é que as persoas xa non só está na súa cámara de eco, sino que esa cámara de eco se reforza co propio filtro ou prefiltro que fan as plataformas sociais con respecto aos contidos que podrían chegar a consumir nesa plataforma, non? Isto acaba sendo un problema importante. Importante na medida en que se temos unha cámara de eco, se temos filtros burbullas que están reforzando certas posicións de pensamento dominante, ao final a que estamos ou a que podemos chegar a contribuir? Pois o discurso de odio e a polarización, que cada vez está máis presente en máis países ou democracias de corte occidental. Non? A desinformación, xa falamos sobre ela, sabemos que estar aí, que propagar estas noticias ten múltiples consecuencias, pero en última instancia a min preocúpame toda a xestión que ten que ver cos discursos de odio e da proliferación, porque se empeza, por exemplo, creando sospeitas e medos con respecto, pues, por exemplo, a un grupo ou unha minoría, ben sexa por raza, por sexo, por xénero, por nacionalidade, enfocando a esas minorías como unha amenaza, non? O cual axuda tamén a reforzar os prexuizos existentes e buscar información que respalda as crenzas propias ou certas perspectivas, non? E isto todo acaba alimentando unha deshumanización con respecto, pois, por exemplo, a persoas que se ven xa de maneira estereotipada, que se ven como inferiores e, en última instancia, pois, pode incluso chegar a facer ou a propagar a segmentación da sociedade.
Isto é un problema grave, non? E os discursos de odio e a desinformación, de alguma maneira, van da man e podemos chegar a velos interactuando e realimentándose entre sí en moitos aspectos da información falsa que nos podemos chegar a ver nas plataformas sociais. Non? Xa falamos de eleccións e de política, onde a polarización cada vez é máis evidente, sobre todo entre dous bloques de pensamento, non? Pero despois é moi útil comprobar, por exemplo, como as teorías conspirativas, vale? Incluso reforzan certos estereotipos ou algunhas ideas que xa case parecían extintas, non? Non sei, podemos volver a estadios onde o antisemitismo, que levamos a un século con el, pois pode volver a rexurdir de alguma maneira, non? Ou, por exemplo, isto é moi fácil de velo coas crises de migración, non? Todos eses movementos migratorios de refuxiados, é moi habitual que cheguemos a consumir informacións falsas vinculadas con tratar de retratar os migrantes como criminais, como persoas que se aproveitan do sistema ou a veces mesmo como terroristas, non? Estes discursos o que fan é xerar hostilidade e odio cara a estas poboacións que realmente son máis vulnerables, non? E a forma na que se chegan a expandir todas estes bulos, estas noticias falsas, como se xera o odio, a veces é moito máis subliminal do que parece, non? E aquí quixera facer un pequeno fincapé na figura específica dunha fórmula de comunicación moi digital, moi actual e con grande furor como son os memes, non? Os memes en formato imaxe ou vídeo, esas unidades mínimas de información que se replican eh, fugazmente, non? Como un xen, pero desde o punto de vista da comunicación e da propagación de ideas, non? Son unha forma moi popular e efectiva de comunicar ideas na era digital, eso está claro. Todos temos en mente centos de memes, porque os consumimos a diario, pero moito ollo, porque esta fórmula de comunicación, que a mí, francamente, me parece brillante, se atendemos á súa natureza tan simplificada, realmente pode contribuir á desinformación. Como? Pois sabemos que o seu formato conciso tende a simplificar a información. Vale? Isto que fai? Pois que realmente podemos chegar a omitir detalles cruciais dunha información e presentar un argumento moi complexo de maneira moi sesgada ou incompleta. Vale? Sobre todo porque os memes, habitualmente, tenden a deseñarse para evocar unha resposta emocional rápida. Normalmente a risa, pero tamén indignación ou tristeza, e isto fai que as persoas que comparten esta información sen cuestionar a veracidade ou sen investigar máis a fondo, fágano por un motivo máis visceral, non, por así decilo, ou máis emocional do que realmente podría ser un motivo pois cognitivo relacionado pois coa realmente importancia do propio contido que está contendo, non? Obviamente, un meme para que funcione ten que ter unha propagación. É dicir, se un meme non se comparte, pois non é un meme. E esa reproducción rápida é tamén importante. Ademais, unha das características que teñen os memes é que son moi difíciles de rastrear. E isto acaba sendo un problema, porque sí que é certo que se algunhas noticias son fáciles de rastrear ou de chegar á fonte para desacreditar os emisores desa información, cos memes non é tan fácil, non? E isto dos memes é moi fácil velo pois, en moitas cuestións. En eleccións, desde logo, é moi fácil velos e retratar os candidatos tanto dunha cor política como de outra, pero a todos os niveis. Por exemplo, non sei se lembran da traxedia do incendio de Notre Dame no ano 2019, non? Pois empezaron a circular memes que falaban de como os magnates ricos doaran grandes cantidades de diñeiro en moi pouco período de tempo e isto, pois, en realidade estaba distorsionando o que foi a realidade das doazóns e da súa temporalidade, obviamente. Eh, Memes vinculados con teorías conspiranoicas ou conspirativas, aí están, non? Pois, por exemplo, de que as estelas de condensación dos avións en realidade pois, o que son emisións de produtos químicos nocivos que se liberan para o gran público, non? Pois, o sea, hai moitos exemplos de memes que podedes
atopar por aí. Entonces, nesta situación na que temos noticias falsas, temos actores que loitan contra esas noticias falsas mediante o fact-checking que realmente non acaban de ser suficientes porque as cámaras de eco e os filtros burbulla non, realmente son moi fortes, o papel dos memes que é moi relevante na propagación tamén incluso da desinformación, debido precisamente en moitos casos a súa natureza humorística. Isto que nos chega? Pois a ver un panorama, como podedes comprobar desde o meu punto de vista, bastante ciberpesimista, non? Pero non quixera rematar esta intervención centrándome no negativo, sino que quixera dar un halo de esperanza, non? E ese halo de esperanza, de alguma maneira, está ligado a unha serie de reflexións ou de cuestións que deberíamos ter en conta para combater a información e os discursos de odio nas redes sociais, non? Creo que é fondamente importante reforzar todo o que poidamos o vinculado coa educación mediática. A alfabetización audiovisual, a todos os procesos e procedementos de educación do público sobre como identificar e desmentir a información son moi relevantes, vale? Isto inclúe ensinar habilidades de pensamento crítico, dende logo, verificar as fontes de información, por suposto, pero é algo moi relevante, non? As plataformas teñen responsabilidade. Estas plataformas de comunicación de medios sociais realmente funcionan como medios de comunicación e non son simplemente transmisores de información. Xogan un papel moi importante na medida en que teñen algoritmos que priorizan certas informacións sobre outras, non? Entonces, desde ese punto de vista, debemos, como sociedade, exixirlle responsabilidades. Estas plataformas teñen a responsabilidade de identificar e eliminar o contido que promove a desinformación e o discurso de odio. E debemos exixirlo. Ao mesmo tempo, tamén temos que facer fincapé desde outro punto de vista, desde a legislación. Necesitamos un marco legal que axude ou que xogue un papel crucial na loita contra a desinformación e contra o discurso do odio. Sin embargo, hai que ter tamén cuidado con estas regulacións porque o equilibrio entre protexer a liberdade de expresión e acabar coa desinformación o discurso de odio a veces é unha liña moi fina e sobre todo moi etérea e moi serpenteante. Temos que ter moito cuidado con eso. E, sobre todo, facer fincapé tamén na participación activa do usuario, a moitos niveis, non? Ao final, cada usuario ten o poder de cuestionar, verificar e decidir que é o que vai a compartir. Que se lle poda axudar desde o punto de vista da promoción de comunidades positivas? Dende logo, e é algo moi importante, pero en última instancia, como é o individuo final, como parte da sociedade, sí, pero o individuo final que realmente consume e decide compartir ou non un contido, creo que debemos tamén fomentar unha cultura de responsabilidade e de discernimento na rede. Non veño aquí a outorgar carnés de internauta, non, nin moito menos. Pero sí é importante fomentar esta cultura de responsabilidade, de discernimento, de que a rede é algo real e non é algo virtual, sino que é algo físico e é un paso vital para un espazo digital moito máis informado e, sobre todo, moito máis respectuoso. Simplemente, para finalizar, pois, mentres que o discurso e o desafío de combater a desinformación e o discurso de odio en redes sociais é significativo, a través da acción colectiva, da educación, da responsabilidade, o que podemos e o que debemos é crear un espazo digital máis informado, máis seguro e máis respectuoso. Moitas grazas.